As aventuras de Minchi. ¡Sanos de vida! ¡Bravo, bravo! ¡Ay! Minchi! Que contenta estás na festa de aniversario do teu dono, Dani. ¡Ay, sí! Mira, mira que me regalaron. Unha nube. É un algodón ou nube de azucre. Está moi rica. Rica. E isto cómese? Claro. Sabe moi doce e é moi bonita. Case tan bonita como a planta do algodón. A planta do algodón? Pero, entón isto sae dunha planta. Unha cousa é a nube ou algodón doce de comer feito con azucre e que ven da planta do azucre. E outra cousa é a planta do algodón. Sabías que con esa planta se fan moitas das prendas que levan os nenos? Seguro que ese vestido tan chulo leva algodón. Ai, que ben! E como é a planta do algodón coa que se fai a roupa? Pois se queres investigamos. Sí, investigamos, sí. O algodón. Moitas camisetas, chaquetas e roupa que utilizades os nenos están feitas de algodón. Aínda que o algodón de azucre está moi bo e ten unha forma semellante, o algodón da roupa sae dunha planta como esta. É así de branca e bonita. Crece sobre todo en zonas con climas tropicais, aqueles onde vai moito sol e chove para que creza. Dos froitos da planta de algodón obtense a fibra de algodón. Nas fábricas, a planta de algodón transfórmase primeiro en fío e despois convértese en tecido. E xa te decatarías de que a túa roupa non sempre é branca. Iso significa que o algodón, cando está tecido ou mesmo antes, se pode tinguir. E así, por exemplo, este xersei branco pode ser vermello, azul ou verde. Unha curiosidade. Va que non sabías que os billetes de euro e de dólar están feitos con algodón. ¡Que divertido! Os billetes tamén levan algodón. Viches que curioso. Minchi, hoxe é o aniversario de Dani. Sí? Podíamos cantar unha canción para todos os nosos amigos que cumpren anos. Pois Que che parece? Claro que sí. Ademais teño a canción Winchi Winchi aniversario Minchi. Quérela escoitar? Va que Non sí. podo esperar máis. Winchi Winchi aniversario Minchi. Winchi Winchi aniversario Minchi. Este naquiño para ti. Un ano máis claro. e vas cumprir, non poden faltar. Muy bien. Torta, candeas e o parabéns pra ti. Este para ti. Winchi Winchi aniversario Minchi. Winchi Winchi aniversario Minchi. Moi ben, Minchi. Que che parece se felicitamos polo aniversario a todos os amigos que hoxe cumpran anos? Vale, sí. Pois a todos os nenos que están de aniversario, parabéns Parabéns para todos. todos.